Marchou para Ruanda. As misións. Ai, pobriño, que malo vai pasar. Que rayos se lle perdeu alá? É que os impíos, eu que sei. Aquí cheira queimado. Pois ou é vostede, ou son as lentellas. É como haxe outra deserción, ela vai ao concello, ela vai á alcaldía, ela vai as subvencións, ela vai todo. Vale, tranquilidade, miñas vacas. Mentres non morra ninguén, está todo controlado. Mira que teso está. Van ter que romper os brazos para metelo na caixa. Pero que burradas dis, miñato? Burrada de que? Se che parece enterrarlo así, como se fose Superman. Ele é Rafael, o meu sustituto. Ele é o anterior párroco. A ver, ti, listo. Sabe o que é o salto do porco? Pois que aquí o don Horacio Marchi, se fora novo tamén se padrou aquí, xa non hai problema, non? Prefiro manter o enderezo da Coruña, da casa dos meus pais. Home, señor cura, non me foda. A túa chamase Iria. A miña chamábase Dolores. Cantos cadáveres máis imos ter que roubar, ó? Os que fagan falta, Josito. Ai, por los cuidados do noso señor Pero que ven esta falta de respeto? Xa estaba morto cando o topamos, nós non fixemos nada. Josito! Tamén chegades a facerme iso co meu pai e cortamos en cachiños. En cachiños podes cortarme a min sempre que queiras. Ai, non me marcha da cabecita. Chao. Cocán! A cama non a tocas ata que o panteón dos meus pais estea como antes. Se sabe que lle rompemos os brazos para metelo na caixa. E don Crisanto fixo que? Ai, don Horacio, grazas a Deus que está vostede aquí. Tranquila, Amelia, tranquila. Non sabía que facer. Cando o topei ali tiradiño na porta, meu pobre. Tranquiliña, onde está? No salón. Por certo, se chamaría unha ambulancia. Non, é para qué? Moi, para que vai ser? Para que o examinen. Deus santo, non me diga que se achegou tarde. 9 meses, o habitual nestes casos. A ver como explicas desta vez. Don Crisanto, está vostede ben. Pensei que lle dera algo. Xa che gustaría, xa. Non empecen, que ainda o van espertar. Ala vai. Ven aquí, meu neno, ven. E o rapaz de onde saiu? Xa lle dixen que o topamos na porta. Sí, pero de quen é? E xa verás. Dende logo que no carácter é cuspidiño a vostede, Amelia, pero... Sí, eche unha risa abandonar un neno así. Don Crisanto, por amor de Deus, non... Non terás nada que ver nisto. Pero que está vostede dicindo? Por algo cho deixaron na porta, digo eu. E cunha nota. E non lla quixemos ler porque pensamos que eran asuntos privados. Tome. Vostede tamén. O neno non é meu, pero como se iso corre tan corre? Vostede saberá, padre. Querido don Horacio. Querido don Horacio, pois sí que empezamos ben, Digo cho eu. Para un pastor abandonar o seu rabaño non é cousa fácil. Para un párroco de Santo Antonio de Louredo, abandonar a vila é pouco menos que imposible. E senón que mo digan a min. Estaba a un paso de iniciar a miña viaxe cara ao meu soño, Ruanda, cando o deber parroquial chamou de novo a miña porta. E de que xeito? Non pon o nome do rapaz. Igual estás en bautizar. Non di nada, Don Santo. Só a data de nacemento, que está ben, que non pode atendelo, e pensa que deixa en boas mans.
Nas túas mans, a quen se lle ocorre? Digo, porque os curas saberemos de algunhas cousas, pero de bebés... Che, fala por ti, Se cadra será mellor chamar a administración, non? Eles saben que facer nestes casos. Serás capaz. E que quere que faga? O que che corresponde como sacerdote. Guiar o teu rabaño e predicar a palabra. Ou xa se che esqueceu. A filla do faraón atopou un cesto na xunqueira. Abriuno e viu un neno que choraba. Moisés. E que fixo? Chamar unha muller, pero que querías... Don Crisanto, coñece a Biblia. Pois non o parece. Porque queres yo entregar ao exército. O exército... Don Crisanto, estou falando de chamar a unha casa de acollida. Parvadas. Un fregués pediu axuda e tes que corresponder. No, cuida. No. Se cadra mellor esperar un pouco, esperar a ver se Naire capacita, non? O primeiro que hai que facer é bautizalo. Moisés. Por que non mira mellor de cambiarlle ao cueiro, que ten máis apuro? E por que non o faz? Home, vostede dixo que era un experto. Che. Deixaron ao teu cuidado, non ao meu, E así ides vos a facendo un ou outro. Se queres, podo dirixir as operacións. Se vostede outra cousa non, pero dotes de mando... Aí, a ver... E onde están os cueiros? Eu que sei, búscaos. Cueiros? Pero de que tipo? Para unha persoa maior? Non me digas que o pobriño de Don Crisanto... Non, muller, non, para un bebé. Tes ou non tes? Teño. Pois dame 2 paquetes de cueiros, dos máis pequeniños. Moi ben. Ai, Amelia, non me digas que xa tes sobriño neto. Tá calado, Sindiño, como vai ter sobriño neto a Amelia? Se a Ana ainda lle falta un montón, verdade? Quédanlle 6 meses. Claro. E logo, quen pariu? Algún familiar de Don Horacio? Digo, porque como lle vin a moto na porta e xa tiña que estar camiño das misións. Algo así. Pero conta, muller, conta que ti xa sabes que de aquí non sai unha palabra, Pídoche, por favor. Sindiño, nin unha palabra a ninguén, Eu ainda que quixese, non me ias Deixa falar a deixar. Amelia. Pois deixaronlle un neno na porta da casa. Dicíndolles que se fixera cargo dele. Que me dis? A Don Horacio? O que ois? Mira ti como vai o mundo. Perdidiño de todo. E que vai facer? Iso me gustaría saber a min. Anda, cóbrame. Toma. Xa vos contarei, Pero disto... Non te preocupes, que daqui non sai. Hasta logo, Amelia. Hasta logo. Lidia, Que? pero non dixeras que era entre nós. Pero que non lle vou contar a ninguén de fora. Carmiña, son Lidia. Sí, mira, non vas creer o que lle pasou ao señor cura. A Don Horacio, muller. Deixaronlle un cativo. Sí, muller, sí, na porta da casa. E o pobriño nin roupa levaba. Espidiño, Santa María bendita. Vou chamar agora mesmo a Delmiro. Cago no demo da Deputación. Isto é indecente, Josito. Pero totalmente indecente. E aínda por riba son dos nosos. Non nos poderán dar un aprazamento. Un aprazamento, aprazado estás ti. A ver, alcalde, era cuestión de tempo que o soubese. O morto aínda está quente, estes xa están falando de reestructuracións comarcais. Onde se viu, Desfacer un concello por 2 habitantes. Un deles xubilado que contara menos, digo eu. Pobre Santos. Un desertor. Alcalde, non te pases, que Ladrede non morreu. Rendeuse, podía aguantar un pouco máis, pero deixouse ir. Agora aquí estamos nós, con 999 habitantes e unha soa cousa por facer neste concello. Despedirnos. Entón é certo, non? Borraunos dos mapas, alcalde. Ainda te podo chamar así, non? Pois claro, Josito, iso sempre. Lévase aquí dentro, no corazón. Pero así é a vida, un día estás alá arriba e outro día xa estás enrolado nas filas do exército inimigo. Imos depender da igrexa? Moito peor, imos depender dun cacique, despois de tantos anos de xustiza e igualdade. Anexionanos o concello de Ferráns. Ferráns. E non se pode facer nada. Sí, conseguir un habitante máis antes de que tramiten o expediente, pero entre ti e máis eu, ningún milagre. Pasa agora. Sí. Dime, Moncha, dime.
Non, se ten que ver co cura non quero saber nada, vale? Dame igual, Monchiña. Pois se lle deixaron un cativo na porta capaz de con el, que nós bastante temos con oso. Ala, adeus. Arreando. Deixaron un neno. Orfo. Orfo. Valo repetir todo. Orfo, sen pai, sen nai, sen familia. Cona. Que? Equivoqueime. A clase baleira non está, tes a Elsa. Un milagre. Cando faltei eu? Nunca. Antes polo menos viñan rexoubar por aquí. Claro, e ti de paso arrimaba a orella. E non será que queres ir ver o neno Horacio? Que neno? Do Horacio tivo un neno. Ai, miña nai... Non, Elsa, non. Deixáronllo na porta, muller. Ai, meu pobre. Quen dos dous? Muller ou neno? Pois están todos ali. Queres ir velo? Se non é molestia. Non é molestia, Elsa, veña, vai. Pois sí. Ata logo. Ata logo. Listo. Tes a hora libre. Imos tomar algo? O bar de Lidia está pechado, pero seguro que na casa de cura hai café quentiño. Maite. Muller, pero unha novidade que hai. Ademais, vai todo o mundo, Iria. Pois eu non penso ir. Veña. Así vemos a Horacio. Que non, precisamente. Xa me custou bastante despedirme del como para alongalo. Veña. Que non, Maite. Que sí. Que non me vas convencer. Todo o mundo pertence a algún lado, don Horacio. É un dereito fundamental. Eu non digo que non, pero corresponderá a nai decidir a onde vamos, digo eu. A nai? Non dixo nada. Hai que ser un pouquiño máis razoable, home. A nai non decide nada. Deixou non... Hola. O neno está no salón. Veña, Iria. Que preso está o noso cargo? Don Crisanto, vostede está en excedencia. O que leva o negocio agora é don Horacio. E ti estás cun pé fora, así que cala. Xa, Hola, Iria, hola. Oi, que feitiño é mi pitiquito. Amiguito. Toma, Iria, que a ti danse mellor os nenos. Como se chama? Moisés. E por que non lle poñamos Antonio como a santo? Como vedes, ainda non hai entendemento. Cousa rara. Tin falta que fai. O noso señor sabe por que os mandou. Sí, para salvar o concello. Como Moisés, para salvar o seu povo. O povo de Santo Antonio. Grazas a él ti non andas por África dando voltas. Non mo lembre, ande, fago favor. E o cura novo vai facer teatro? É que o dixo el. Claro que sí, Elsa, hai que darlle a don Rafael un voto de confianza. E vostedes deixen xa o tema do nome, porque nin imos bautizarse ao consentimento dos pais, nin moito menos empadroalo. Fariseo. Non temo la tutela legal. Pero iso que non di. Pois non. Nos. O neno está aquí polo ben do concello. Acabouse o sendo eu alcalde... Pouco tempo, grazas a Deus. Mire, don Crisanto, vai a tomar a pastilla, que xa me sento. Non te metas con... Fagan o favor, Fagan o favor, que bastante traballo me custou facelo dormir. O neno Xa, acabouse. Ala, xa está ben. Fora todo o mundo, Todo por a súa culpa, don Horacio. Non escoitaron. Arreando. Veña. Que o neno non necesita nin nome ni escrituras. O que necesita é dormir. Veña, todo o mundo fora. E vostede tamén. Don Horacio. E vostede onde vai? Eu? Ai, meu Deus, vai a par, un por moito e outro por pouco. Pois, pecho a porta e xa estou aquí. Ven, meu neno, ven. A ver, ven aquí, ven. Sempre temos que pagar xustos por pecadores. Sabe o que lle digo? Que o concello pechará, pero a ver que pasa coa parroquia. Porque vai todo xunto. Eu non o penso consentir. Tózaro. Que consentir. Pista. Chupatita. Vai te bañar, porcona. Ai, por fin marcharon. Non o decía por ti, miña nena. Xa o sei, Amelia, pero eu tamén teño que marchar. Iria, se non estás ocupada, gustaríame falar contigo un momento. Ai, eu vou deitar o neno no seu cuarto. Moi ben. E despois marcho para a miña casa. Ah, sí? Sí. Lembre que lle ten que dar a comida de cada 3 horas. Vale, 3 horas. E cambiarlle os cueiros. Moi ben, E poño a erutar tamén. Moi ben, toda a comida do neno está na cociña, non? Sí, ali está. Moi ben. Ti dirás? Supoño que xa te darías conta, pero o asunto do rapaz, vaya, que Amelia a min está nos escapando un pouco das mans. Xa. Ela aínda ten experiencia con rapaces, pero eu... O máis preto que estiven dun foi no Belén da parroquia.
con o neno Xesús. En cambio, ti tes boa man cos nenos. Iso tamén se aprende. Sei non. Non se me ocorre mellor mestre. É un abuso. Iria, sei que non tes ninguna obriga coa parroquia, e moito menos comigo, pero todo isto colleume por sorpresa. Eu non sei moi ben como actuar. Pois xa somos dous. Se quedar xuntos é máis fácil. Dar os pasos correctos. Eu teño predisposición para aprender. Non me gustaría marchar e deixalo todo así. Claro. Que sería de ti en África sen saber de cativos co índice de natalidade que hai? Como ves, a situación é desesperada. Necesito unha man amiga. Vale. Que sí. Agora só nos queda saber canto tempo temos para que aprendas. Cos nenos nunca se sabe. Penso que agora mesmo o tempo non o vou decidir eu. É un deber que temos como cidadáns deste noso concello, é xindo. Asindo deixao tranquilo, non enredes nos teus asuntos nin nos do alcalde. Che, asuntos de todos, Lidia. Que se queremos empadroar o neno é porque non nos quiten o concello, Pero que pasa aquí, ó? A ninguén lle importa que non lo quiten. Uns marchan, outros chegan. Sen alcalde non quedas, non teñas medo. Non, ó, quen mande non ha de faltar. Sempre mandan os mesmos. Ola, carallo. Pois alá vos, alá vos. Como unha copa de nis, Lidia. Desde logo, toda a vida esbardallando contra os de Ferráns e agora... Que pasa cos de Ferráns? Que vai pasar? Que nos absorben, quedan co concello. Cona que os botou? Pero a menda se foran os de Ares, pero os de Ferráns, corrabudos que son, iso non se pode consentir. Podo falar? Sí. Pero espabila que non temos todo o día. Digo eu de convencer o cura de que empadroe o cativo, e así acabouse a anexión. Aí falaches. Eso xa dixen eu. Dixeches, pero non o dixeches igual que o meu sindiño, que el cando fala, ai, que pico de ouro. Meu pobre, ten famiña. Home, non. Pasan das 9 e temos misa. Non o decía por vostede, don Crisanto, senón polo neno. Que pasa, que eu non son de Deus? Bos días. Bos días. Menos dormir e máis traballar. Dormir? Pero non ve que come cada 3 horas. E aínda así ten preferencia. Meu Deus, o leite. Tome. A ver. Don Horacio, que non teño 4 mans. Ai, outra vaca no millo. Amelia, deixe. Cuidado, amor. Horacio. Bos días. Benvido, Rafael. Pero ti non tiñas que estar de camiño a Ruán. Sí. Ese neno? Pois é un pouco longo de explicar. Se queres contucho agora, pero vimos te que atrás a misa. Está ben, como queiras. Veña, imos, que aquí non dan de comer. Pois vai a de Lidia, que así aforramos traballo. Eu só teño que deixar isto. Pode, non lle importa. Claro que pode. Amelia, teño que deixar a misa. Adeus, don Crisanto. Veña, ata logo. Ata logo. Ai, meu neniño. Se o noso señor levase mulleres en vez de homes, sobraban 8 apóstolos, sabes? El, na noite da súa paixón, colleu o pan coas mans, ergueu os ollos ao ceo. Cara a ti, señor, o seu pai todopoderoso. Cada vez que vexo 3 curas é como se estivese na Catedral de Santiago. Lucir loce, muller. E mira para don Crisanto, que ben dorme de pé. Se casi nen se lle nota. Meu pobre. Moisés! El respondeu, aquí estou. Díxolle Deus, non te achegues aquí. Don Crisanto. Quita as sandalias dos pés, pois o... Tranquiliño, que estamos na Eucaristía.
Tomade, comede todos del, porque este é o meu corpo que será entregado por vos. Nunha cesta de bimbio. Deus bendito, pobre rapaz. Aí te la causa de que atrasase a miña viaxe. E que dixo o señor bispo do asunto? O bispo está encantado. Pregúntallo el. De verdade? Ben, o certo é que non quixemos apresurarnos. Por se nai entraba en razón. E volvía por ele. Así que non sabe nada no bispado. Saberá na xunta, polo menos. Tampouco. Entón, quen ten coñecemento do asunto? Os interesados e máis un. Horacio, penso que este non é o procedimento axeitado. Por suposto que sí. Mire, don Crisanto, perdoe, pero esta decisión xa non lle corresponde a vostede. E iso que non di? O párroco desta vila. De momento ese non esti. O párroco é el. Párroco en funcións. Bos días. Bos días. E non hai outro sitio onde mandalos, Teñen que vir todos os curas para esta parroquia. É unha proba nova que lles poñen no seminario. Actorarte. Vai o carallo, miñato. E aínda por riba, para máis Henry, o cura novo di que non se empadroa. E logo marcha para as misións tamén. Que eu saiba, non. Espera que coñece mellor a don Crisanto. Estás moi gracioso, miñato, moi gracioso, Espera que chegue o alcalde novo e quedes en chapuzas que entón vou rir eu. Pero non empedraste o neno. Non nos deixou dun Horacio, xa vos lo dixen. E non? Vai quedar con el? Pois quedará. Para os curas todo o que cae na rede é peixe. Eu de pescadores de homes. Si, bo peixe estás ti feito. Anda, xoga. É para que quere don Horacio un neno? E para que quere don Horacio marchar as misións? Non será por axudar, digo eu. Pois por axudar co cativo non é, así que será por foder. Aquela fixo a conciencia que tamén nos fodeu o resto. Pois eu será o último que faga como alcalde deste concello. Pero non o penso consentir. Aí falaches, alcalde. Josito. Vai alá e impide que quede co rapaz. Veña. E como? Non quererás que cho faga eu todo. Un pouco de disposición, de vocación de servicio, Veña. Oh, é a partida. Hai que priorizar, siento. Por certo, traeu. O alcalde sempre prioriza cando ten malas cartas. Digo eu, o neno deixaríano na casa do cura, pero de alguén será, non? Seguro que o fillo é dela. De don Horacio? Dubido. Nin que fose o primeiro. Mira Francisco de Tapeirán. Muller, por que eran outros tempos. Xa sabe lo que din, outros tempos, mesmos costumes. Mira como el boca pechada se fixo cargo do rapaz. E que querías que fixese? Que o deixara morrer? Non, pero podía pedir a prova esa do ADN. E mentres, alguén tería que facerse cargo. Sí. Chámase Caridade Cristiá. Un labor humanitario que de cando en vez non viría nada mal practicar. E que pensas que facemos nas colectas da parroquia, Claro, como ti non ves. Claro. Se cadra tamén lle podíamos facer uns patuquiños. Digo eu. Sí, señor Elsa, boa idea. Ademais, aforramos ya a don Horacio o traballo de ter que vestir o neno. Ala, pois todas a axudar. Axudar, sí. Pero para outras cousas non precisaron axuda. Muller, o mal xa está feito. Pois o feito peito. Se son grandiños para unha cousa, son grandiños para outra. Que aforre. E que o críe como fixemos los demais. Caridade Cristiá. Tanta misa para nada. Eso serán un par de días. O tempo suficiente para que a nai recapacite. E se non o fai? Daquela non dubides que eu mesmo avisarei as autoridades pertinentes. Diso nada. Aquí as autoridades somos nós. O único que hai que avisar é o señor bispo. Os demais non teñen nada que dicir. É sempre así. Pero ti. Perdón, don Rafael, lembre que en 10 minutos ten cita coas catequistas. Tiña cita con elas? Unha cita. Nen que isto fose a consulta do dentista. Sei que queren comentarlle algo sobre os horarios da confirmación. Aí sí preguntaronme hai uns días, pero pensei que era mellor que falasen contigo. Está ben. Bom. Eu miraría o coche antes de ir, porque é seu que está aparcado aí diante, non? Sí, porque pasou algo. Ai, non lle sei, pero eu vin alguén fetellando nel.
Aquí non o move nin San Pedro bendito. Xa, Josito, para mí estas cousas... Nada, Sabino, nada. Así non marcha e xa verás como entra polo rego. Axente, disculpe, pasa algo o meu coche? Este, é seu? Sí, hai algún problema con el? Ningún. Daquela podeme dicir que é isto? É un cepo ou non o ve? Vexo, sí. O que non vexo é o sinal que me proíba aparcar aquí. Que non hai, ou nunca houbo, vaya, eu sempre deixo aquí a moto. Sabino. Vaya por diante que non é cousa miña, Xa empezamos. A ver, non me poden poñer unha multa se non cometí ninguna infracción. Home, infracción... técnicamente non cometeu, xa é certo. Moi ben, pois quíteme o cepo. Non vai poder ser. Non vai poder ser porque... Recoñezo, vostede antes de aparcar non mirou a ver se había sinal de prohibido. Home, claro que mirei. Eu creo que non. Pero se vostede non estaba aquí. Pero iso sabes, son. Non discute, Rafael, non paga pena. Eu se quere que lle quito o cepo, quito yo sen problema. Pero eso sí, teñenme que dar orde. Por que non fala co alcalde? Home, claro que vou falar. Vou contigo, Non, Rafael. non. Ti tranquilo. Non te preocupes que me podo apañar só. Iso que está facendo chamase chantaxe. Está penado pola lei. Nada máis lonxe. Eu só lle digo que se vostede estivese empadroado nesta vila, todo podía amañarse de outro xeito. Está vostede abusando da súa autoridade. Eu nun acto de benvida á comunidade ofrezo a man e a solución aos seus problemas, pero se non quere. Xa. Exixo que me quiten o cepo agora mesmo. Iso non vai poder ser. Verá, é que como non temos contribuintes suficientes, tampouco temos efectivos suficientes como para enviar unha maña lo seu. Pero se o garda está aí. Ocupado. Verdade, Sabino? Moi ocupado. Se vostede o di, alcalde. Moi ben. Pois poñolles unha denuncia. Tanto ten. Vanme despedir de todas. A ver. Dígame. Que lles fixen eu? Non. A pregunta non é esa. A pregunta é que lle fixo Louredo a vostede. Por que nos ten tanta manía? Pero manía de que se vou vivir aquí. Sí, claro, pode vivir aquí, pode comer aquí, pode dormir, pode aparcar o coche onde lle pete, pero cando se trata de pagar, entón Louredo non vale. Iso faino no outro lado. E tanto lle ten que o noso concello... Histórico, alcalde, non os quezas, eh? Grazas, Josito. Que o noso histórico concello desapareza. E todo por culpa dun padrón. Teré noticias do meu abogado. Ben falado, alcalde, ben falado. Ti deixaronte a medio cocer ou que? Pero por que fixen agora? Un cepo. É o único que se che ocorreu. Un cepo. Alcalde, a mí parecía moi boa idea. Agora se nos denuncia, ímos los tres a prisión. A mí non me metades no medio. Está calado, Sabino, ti é a autoridade. A responsabilidade vai no cargo. Xa non. Déxate de lerias. Renuncio. Eu por vostede, alcalde, o que sexa xa sabe, pero dentro dos límites da lei. Aquí traspasamos os límites con moita frecuencia. E eu... non aguanto máis. Non aguanto máis. Non aturo tantas tensións. Vou pedir o traslado. Pero, home... A ver... Sabino... Vaste borrar do padrón. Pero, Sabiniño, acabas de matar a tonai do desgusto. Nós tamén, Non me borro. Tranquilos, non me borro. Pois iso está a mellorar. Quítateme de diante. Será desagradecido. Outro máis, con todo o que fixemos por él. Home, mira yo lado bo. Cal? Por fin quedou libre un posto de funcionario. Josito, ti pensas que con ese corpo vas pasar as probas de policía? Un pouco de axuda. Pois eu marchei. E a lo quedaban el e Moncha agarrando por el. Pois Delmiro tamén é duro de roer, El que tal? Pois a isto o xeño tampouco lle falta, Xe algo. Home, como don Horacio non é, iso seguro. Don Horacio ao principio tamén era para botarlle de comer á parte, Pero adaptouse. Sí. Pero este non leva traza ningunha.
E teño razón xa sei, Sebastián, o que quero que me poñas ti a denuncia. Como que non vai pagar a pena? Polo menos para que me devolvan o coche. Un mes para o xuizo. E mentres eu con que traballo? Sebastián, a ver que mo diga. Sí, xa sei que ti non tes culpa, Sebastián, perdoa. Pero que non sabe lo duro que está resultando o cambio, eh? Xa vou. Mira, chámote dentro un anaquiño, vale? Sí, teño alguén esperando. Veña, aló. Pódese, don Rafael. Pasen, adiante. Somos las catequistas. Ah, pois nada, vostedes dirán, xente. Levamos unha hora agardando na casa. Media. Máis de media hora. Perdoen, foiseme o santo ao ceo. Diso xa nos decatamos, sí. Teñen que disculparme, que tive un pequeno problema co señor alcalde. Vaya, vale, empezamos. É o seu home, sabe? Vaya. Pois espero que o resto dos veciños sexan un pouco máis cabais. Un respeto. Diso precisamente lle queríamos falar. A mestra Iria, coñecea? Creo que non teño prazer, non. Prazer, di. Non perde vostede nada. Nin vostede nin o pequeno. Xa tivemos con ela bastantes problemas polas ideas que lles mete os rapaces na cabeza. Pois don Horacio non me comentou nada ao respecto. Esa faidera un pandeiro. Por iso estamos aquí, para asegurarnos de que se mantén firme dende o principio. Miren, eu sei que isto fano con boa vontade, pero penso que non é necesario. Como que non? Claro que sí. O seu deber como párroco é guiar os fiéis. Miren, eu sei perfectamente cal é o meu deber, eh? Entón, que vai facer ca mestra? Como? Este como a don Horacio, dos buiños. Buiños, sí, pero abriu tanta man que se lle foi o rabaño. En cambio, don Crisanto é máis de atar en curto, vostede xa me entende. Mire, eu nin entendo nin quero entender. Eu non estou aquí para falar da xente, senón de religión. Estamos. De don Horacio nada. Este vai facer bocaldo con don Crisanto. Tan seguro estás de que os pais son de Louredo? Sí. Eu creo que sí. Aseguro, son daqui. Son, claro que son, muller, se non deixaban aquí a criatura. Home, non sei. Louredo é pequeno e un embarazo notase, non? Claro que se nota. Non ten por qué, filla. Mira, Sabina. Foi o médico por un mal de estómago e saiu co fillo nos brazos. Que raro, eh? Que o home non se dera conta do que engordara. E a nai tampouco. Pouco debían mirar para ela, muller. A ver, eu intento poñerme no caso, pero... Despois de telo nos brazos así o teu propio fillo... Deixalo abandonado non entendo. Hai que verse na situación, Iria. Ás veces os problemas supéranos e acabamos tomando decisións desesperadas. Das que acabamos arrepentidos. Espero que neste caso tamén sexa así e a nai rectifique. E tes idea de quen pode ser a nai? Hasta loguinho. Toñita. Non me extrañaría nada. Leva anos intentando botarlle o lazo ao fillo de Lela, meu pobre, que é máis boca ao pan. O certo é que pensei en Toñita, filla do ferreiro. Aí atrás andaba cun rapaz. Non creo, xa ten mozo de toda a vida. Que se quedara preñada co sabe seguro. E Beatriz a douteiro? Esa, coa barriga que ten, pode estar embarazada de xemelgos e non darse conta nin ela. Mal bicho. Eu polo único polo que poño a man no lume é polo pai. Don Horacio. Don Horacio. E senón, a que viña tanto apuro por marchar as misións? Mamá, non se pode sinalar así a ninguén. Se cadra, está facendo un favor. O favor xa está feito. Por favor. Pois o certo é que a que máis me gustou convencer para quedar os días co rapaz foi a Rafael. E que tal é? Ben, está ben. Terá as súas cousas, como a todos, pero estou convencido de que levará moi ben a parroquia. Sí, iso seguro. Pero xa sabes que eu de parroquia teño pouco. Se conseguiches levar ben comigo, con él non ten por que ser de outra maneira. Non? Veña. Hola, boas tardes. Hola. Que hai? Que tal? Un viño, se fai favor. Sí. Lidia, que o cura novo quere tomarlle un viño. Xa vou. É que eu non podo servir. E logo, está mal? Non, é que... Non lle deixa, muller.
Don Rafael. Sí, fillo. Eu son Santi. Encantado. O San Cristán da parroquia. San Cristán. Lantes. Xa dicía eu, porque... Agora está unha rapaza, non? Cecilia, pode ser? Pode, sí, pero non creo que lle dure moito. E logo? Non ten nin maña nin experiencia. Polo menos non tanta como a min que levo anos nesto. Teñolle uns prezos ben axustados. Xa. Estamos enfocando mal o problema, Claro, porque temos unha morea. Temos que atopar os pais dos rapaces. Se fose tan fácil xa estaría localizado o cura, digo eu. Xa. Pero que é o único xeito de empadroalo. Ti sabes lo importante que é ese padrón para nós, non? Sábelo. Pois cando un quere algo, ten que ir a por él, con garra, con forza. Estamos de acordo, Josito? Estamos. Vale. Pois esta tarde vas á igrexa e dixe o cura que ese neno ten un pai. Ti. Eu? Pero como vou ser eu? Mírame, Josito, xa sei que non é certo. De vai que non o das todo, Pero iso o cura non o sabe, e iso é o que temos que aproveitar. Vas á igrexa, reclama o neno... Mas non podo, alcalde, eu non estou preparado para ser pai. Escoita, capón. Escríbelo neno, unha vez inscrito, devolvémolo. Dicimos que a nai era unha pentanga e que foi un erro. E se non nos recollen, que? Falle echar unha vez. Ai, mamá. Non é a primeira vez que deixa don Horacio tirado coa misa. E ti como sabes iso se non vas á misa? Vostede como sabe que non vou á misa? Nesta vila todo se sabe. Digo yo, eu, Que rapazas non son boas para axudar coa misa? Polo menos nos roubamos os cartos da parroquia. Ti estás me acusando de algo? Pois sí, mira, é con fundamento. Non como a ti, que cando non tes que dicir, inventas. Eu non invento nada, que o que digo é verdade. Ti todo o que dis é verdade. Todo, absolutamente. És un santo. Ti és un santo, claro. Pois sí. Non lles faga caso, don Rafael, que sempre están así. A min votaron era injusto, porque eu fixo no polo ben da parroquia. Don Rafael! Ti sempre polo ben da comunidade, non polo teu ben, non. Que ti sempre miras polos demais. Podese saber que fai coas miñas cousas? Sacándoas do meu armario. O armario é da igrexa, non é seu. E de quen pensas que é a igrexa? Da parroquia, do párroco? Aí quería chegar eu. Porque tanto se lle gusta como se non, agora o párroco son eu. E a partir de agora, se quere tocar algo da igrexa, dicir misa ou colaborar coa parroquia nunha colecta, será con meu consentimento. Non te de respeto por ninguén, Levo 40 anos nesta parroquia e non va ser ti que a me bote. Non, que va. Non vou ser eu. Un santo. Pero se cadra eu, señor bispo, que non fai. Xa tiñas que metelo polo medio, Que pasa, que non es quen de resolver os problemas ti só? Vaya, polo menos, recoñece que vostede é un problema. Perdón. E aínda non me coñeces. Nin falta que fai. Perdón. Ti que queres, babeco? Eu... Está don Horacio. Pero ti velo. E abrevia, que temos cousas que facer. Eu viña... Case mellor volvo cando este... Eu son o novo cura da parroquia. O que teñas que decirlle a Horacio, podesmo contar a mí. Contamo a min, que fun quen te bauticei. Tanto ten, don Crisanto, tanto ten, Veña, fala! Agora como conto. Eu viña polo do neno. O meu fillo. Teu? Diz que... Pásame a boina, Josito. Sátiro! Non sei que hai que facer para que entre o sentido en ti. Pecadento! Para, don Crisanto, para que se vai bancar vostede. Don Crisanto. Tranquilo, non lle dé. Josito. Puro muro había que darlles a estes. Anda, toma asiento. Senta. Teño entendido que ves facerte cargo do neno. Parece ser que o fillo é teu. Sí, padre, así é. Moi ben. Cada un ten que asumir as súas responsabilidades. Xa. O único que nos preocupa é se vas ser quen de cumprir coas túas obrigas como pai. E sen axuda, porque supoño que a nai non... A nai non... Non pode facerse cargo. Diz que non. Foi ela quen decidiu deixar a porta, entón. E que podía facer eu, padre?
Podeches tamén reclamalo, non? Agora o importante é que recapacitaches, fillo. É que estás seguro do que nos estás contando. Non queremos atoparos con sorpresas, Josito. Con outro pai que reclama o mesmo fillo e acabar en xuizos. Reclamar un fillo como propio sen que o sexa pode ser un delito. Con pena de cárcere. E supoño que ti non quererás acabar entre reixas. Estás seguro? Home... Seguro, seguro... Ya me parecía a mí. Deus bendito. Pero... A ver... Non é teu. Se cadra non. Nai que o pariu, pasa, eres persuro comunista. Don Grisa. Cale. Haga menos barullo, que hai un neno na casa. Aquí ten, don Rafael. Grazas. Está ben así? Perfecto. Amelia, pasamos sal. Aquí ten. Se queren máis, deixolles aquí a pota. E pensaron xa onde van dormir? Porque así xa vou preparando os cuartos. Pois, o certo que non. Pois deberían de facelo. Digo polo neno, que está no seu cuarto. E don Rafael terá que meterse en algún sitio, digo eu. Xa que vostede lle está ocupando o seu cuarto. Amelia, xa me quere votar. Bo. Preparo o cuarto do fondo. Por mí non se preocupen, Se cadar vai ser mellor que vir unha pensión. Home, Rafael, pero que dis? Faltaría máis. Non ve que aquí temos cuartos de sobra. E se non a casa de don Crisanto tamén lle hai. Aí sí. O que, ó? E vostede non tiña un cuarto baleiro na súa casa? Quen, eu? Sí, home, sí. A habitación de súa irmá. Vai che boa. Como non viña nunca, doei os móveis para os pobres. Non me diga. Canta xenerosidade. É sabio. Xa yo contarei. Non se apure, don Crisanto. Eu quedo aquí. Amelia, se non lle importa, prepare a cama no cuarto do fondo. Pois entón preparo o cuarto e marcho. Como queiras. E ti xa sabes. Te las portas abertas. Si, vai ser o único que lle vai a abrir. Estás seguro de que non prefires dormir aquí? Non, que va. O cuarto está ben, grazas. Mira que a cama é un pouco bella. A farei. Toma, eu penso que con estas anche de chegar, pero se tes frío hai máis. Non te preocupes. Estás ben? Non sei que mal lle fixen esta parroquia. Non, mal ningún. Pero eu xa che dixen que Louredo é... Xa o irás notando. Xa. Tamén me dixeches que todo era adaptarse, pero... non o veixo nada claro. Boas noites. Boas noites. Ten piedade, Señor. Non nos abandones. A ningún de nós. Querites. Deus bendito. Que fixen eu para merecer esta cruz? Señor, non son merecedor de que entres no meu fogar, pero unha palabra túa abonda para nos salvar.
Cristo. Corpo de Cristo. Amén. O corpo de Cristo. O Señor sexa convosco. Coa bendición de Deus Todopoderoso, Pai, Fillo e Espírito Santo, podedes ir en paz. Un momentiño, faga o favor. Como ben saben todos, hai un par de días alguén necesitado de axuda deixou un neno na porta da casa parroquial para que a igrexa se fixese cargo dos seus cuidados. Don Rafael e máis eu, e don Crisanto, claro, tamén, queremos garantirlles a esas persoas todo o apoio económico e afectivo preciso para sacar adiante o rapaz, pero tamén pensamos que o mellor para o neno sería medrar cunha familia, a súa familia. Por iso agradeceríamos moito que se alguén sabe algo, calquera cousa que nos poida aproximar os proxenitores, que nos lo comunique. Ao final non era del, ves? Faino por guardar as apariencias, pero seguro que ten algo que ver. Grazas, moitísimas grazas a todos. Agora sí, poden ir en paz. É intolerable. Son murmuracións, Rafael. Como tales, non lles hai que dar a menor importancia. E que máis se crees que dan os comentarios da igrexa? Horacio, pensan que o neno é teu. Daquila non estamos falando da imaxe da igrexa, senón da miña propia. Se me permites, penso que son o único a quen lle incumbe. Pois eu penso que non. E logo a quen máis? O señor bispo, por exemplo. Penso informálo de contado. Estáche ben. A ver se despois de que o saiba, seguide sendo tan amigos. Pero vostede de parte de quen está? Eu? Sí, vostede. De que me falas? Pero non quedaramos en que cardaríamos a que aparecese a nai. A nai de quen? Isto é o que me faltaba por ver. Home, Horacio, tens que entender. Non, eu comprendo que a situación do rapaz é un tanto irregular. Xa Louredo como tal non é unha parroquia ao uso. Por non dicir que está chea de tolos, non? Algún sálvase, grazas a Deus. O caso é que non me preocupa tanto a reprimenda de Monseñor. A iso xa estou afeito. O peor de que Rafael o comunique a certas instancias é o que poida pasar co futuro do neno. A ver, o máximo que pode pasar é que o leven a un centro de acollida. E se cadra é o mellor. Así poden atoparlle unha familia nova. Que pasa? Ainda tes confianza que veñan por él? Iria, nesta vila a xente pode ser un pouco revirada, pero eu sei que teñen bo corazón. Amelia, sabe onde está don Rafael? Tarde piou, foise. E logo onde foi? O bispado? Ai, non lle sei. Levou toda a equipaxe. Pero se o seu coche está aí fora. E non lle quedou outra. Co cepo posto. A quen chamaron do bispado foi a vostede. Diz que o bispo quere ver urxentemente. Desoír as ordenanzas dos teus superiores é unha falta moi grave, Horacio. Sei, non. Levas anos pedindo marchar para Ruanda. E agora que se che concede ese privilexio, deixas de lado as túas obrigas. Pero tamén me sentía responsable. Para algo estaba Rafael. Él era o que debía solucionar o problema do rapaz. E en ningún caso, baixo ningún concepto, actuar como actuaches, ás miñas costas.
Pareceche esa actitude propia dun sacerdote? Non, señor, non é. Polo menos recoñécelo. Pero se temos en conta as intencións... Non dubido das túas intencións. Sei que és nobre de corazón. Por iso se che permitiu ordenarte. Pero tes un grave problema cas formas. Ás veces non chega con recoñecer a culpa e arrepentirse. Hai que ter propósito de enmenda. E recoñecer que un está disposto a deixalo todo por cambiar. Sí, monseñor. Eu estou disposto a facer o que sexa preciso para demostrarlle o meu arrepentimento. Veciños, como alcalde voso que son, teño a desgraza de anunciarvos un feito injusto e abusivo do que a Igrexa é a principal responsable. A desaparición deste o noso histórico concello. El sempre botando a merda para fora. Teño que dicir desde o talante dialogante que me caracteriza que nós sempre loitamos e seguiremos loitando polo que é noso, a pesar da resistencia e da sabotaxe de certos sectores da comunidade cristiana. Este sempre que a mesma teima. Os corpos e forzas de seguridade desertaron, pero nós seguimos aquí. De quen fala de Sabino? Dime, tío. Que me dis? Miña xoia, cando saiba a nai que desgustado. Ai, coitadiña. A ver, un momento, por favor. Esta reunión ten un fin. Atopar unha estrategia de defensa. Así que se alguén ten algunha idea ou quere dicir algo... Don Horacio! Don Horacio! O cura! Xa sabía eu que este ia falar cando a cousa non tivese remedio. Que remedio nin que remedio? Que non marcha! Que non marcha para África, que queda en Santo Antonio de Louredo! ¡Estamos salvados, alcalde! ¡Estamos salvados! ¡Salvados por Don Horacio! Este home é como un anxo caído do céu! Lembrade que el foi o causante da desaparición do concello de Louredo. Primeiro marchando as misións e logo non permitindo que nos empadroásemos o neno. Temiro, calará. Non queredes que a verdade saia a luz, pero a verdade sempre sae a luz. Sempre! E máis en Louredo! Alcalde, tanto ten, home, tanto ten. O importante é que non imos quedar no paro. Me cago nos corvos! Para quieto. E que pasou con Rafael? Dixo o obispo que se tiña que volver para Louredo colgar os hábitos. Ao final vai ser el que marche para Ruanda. El para Ruanda, eu para Louredo. Deus críaos e o obispo repárteos. Por canto tempo vas quedar? Non sei, indefinido. O que dure o castigo. Ou o que aguanta Rafael en Ruanda, que non creo que se xa moito. O bo que o obispo comprendeu o asunto do neno. E mentre eu me poida facer cargo, non o van levar a un centro de acollida. Ai. Alégrome. Por mí ou polo neno? Polo neno, por suposto. Anda, trae. A ver. Un correchiño, ven. Uy. Tes fame? Uy. Señor, sabes que eu sempre estou disposto a cumplir a tua vontade. Esa é a tua vontade que eu me siga facendo cargo desta parroquia aquí estou. Agora, non había outra forma de facermos saber. Xa di o refrán que un non é de onde nace, senón de onde pace. E parece que eu vou seguir pacendo nestas terras aínda por un tempo. Son os desexos do noso Señor. E ben mirado poida que África Negra non fose o meu lugar. Quen sabe? Aí atrás pensaba que a vida e a xente de Louredo non eran para min e agora xa non estou seguro de nada. Polo menos que non pase. Se Deus pensa que aquí está o meu lugar, non serei eu quen se atreva a contradicilo
outra vez. De quen é este peiño? Da nai que pariu. Lidia, decir que o rapaz é sobrinho teu e que estás cuidando os días saiu ben unha vez, pero nin a mí me gusta mentir e non podemos agochar. Ei, mona, que es un mona! Con esa cara de mala hostia que ten, na cama ten que ser lume puro. As mulleres hai que entrarlles con delicadeza, facéndolle as beiras. E iso que non di? Miña, polos cravos de Cristo. Pero tamén sei que nos podemos acabar metendo nun problema. Se o médico non sospeitou nada. Iso hai que ser la verca por cona. Será mellor que vaya a mirar a ver se lles pasou. ¡Que no!